3 días de loito oficial en Valga polo crime machista dunha veciña de Bronllo. Nunha emotiva sesión extraordinaria, a corporación aprobou por unanimidade unha declaración na que condena o asasinato. O marido matouna dun disparo. Este é o primeiro crime machista rexistrado en Galicia neste 2019. Que tal, saúdos, tralo pleno, as mostras de dor continuaron no exterior do Concello nunha concentración na que participaron tamén veciños da localidade. En menos dun minuto estamos en Valga. Antes imos cos titulares. Novos robos a embarcacións no porto de Ribeira. Na última semana, ata un total de 7 barcos foron obxectivo dos ladróns. O Concello de Ribeira vende modificar o funcionamento dos semáforos en varias zonas da Avenida do Malecón. A medida ten como finalidade darlle maior fluidez ao tráfico. Pedro Sánchez foi o escollido para a identidade do Momo de Vilanova. A carroza principal converteuse nun avión Falcon no que xunta outras personaxes viaxaba o ditador Francisco Franco. Porto do Son acollerá este vindeiro domingo 17 de marzo o Porto Sin Trail. Trátase da terceira das probas incluídas no circuito de carreiras Arousa Revolution Trail Series. Valga decreta 3 días de loito oficial polo asasinato machista dunha das súas veciñas. Nunha emotiva sesión extraordinaria, a corporación aprobou por unanimidade unha declaración na que condena o crime vivido onte no lugar de Bronllo, na parroquia de Sete Coros. Un veciño mataba dun disparo a súa muller para despois suicidarse. Hoxe o Concello expresou a súa repulsa e a tolerancia cero ante calquera comportamento machista. Valga chora o asasinato machista da súa veciña María José Aboi a mans do seu marido. En sesión extraordinaria, a corporación decretou 3 días de loito oficial polo crime rexistrado onte no lugar de Bronllo, na parroquia de Sete Coros. Estar ao lado da familia, condenar enérxicamente a morte desta persoa, de María José, poñernos a disposición da familia e ao mesmo tempo, especialmente, intentar concienciar aos nosos veciños e veciñas que se algunha cousa ven que pode haber con respecto á violencia de xénero, pois que temos un equipo a través da Secretaría Xeral de Igualdade composta por unha psicóloga e unha abogada pois para tratar estes temas. Ás 12 do mediodía, veciños e membros da corporación entraban con caras serias no salón de plenos. A concelleira de Igualdade, Begoña Piñeiro, foi a encargada de ler unha declaración institucional apoiada por Partido Popular e Partido Socialista. No texto expresaron a súa máxima condena a este asasinato machista. A violencia de xénero cobrouse ante a vida da nosa veciña María José Aboi Guimarei. Unha muller xoven, con toda a vida por diante, con moitos soños por cumplir e metas que xa non poderá acadar. E os dous grupos políticos que a conforman, Partido Popular e Partido Socialista, expresan a súa máxima condena a este asasinato machista e mostran o seu absoluto rexeitamento a todas as formas de violencia contra as mulleres. A través da declaración institucional, a corporación apelou ao traballo conxunto entre institucións e cidadanía para erradicar esta violencia, un obxectivo para o que se precisa, aseguraron, de toda a sociedade. A violencia de xénero non é un asunto privado, senón un problema social que se combate con tolerancia cero ante calquera comportamento machista. As nosas nais, as nosas fillas, as nosas irmáns, as nosas amigas tamén poden ser vítimas de violencia de xénero. E como sociedade non podemos permanecer impasibles ante este atentado contra os dereitos humanos. Bueno, tralo pleno, as mostras de dor continuaron no exterior do Concello. Corporación, representantes de entidades sociais e de municipios da contorna e tamén veciños participaron nun minuto de silencio en recordo da súa veciña asasinada. Decenas de veciños de Valga acudiron este mediodía ao chamamento do Concello. Ás portas da Casa Consistorial gardouse un emotivo minuto de silencio para despedir a veciña asasinada polo seu marido. Malísimo, como vamos vivir? Ademais, tívelo por aí e pareceche mentira que vai chegar, porque aquí vive a poucos kilómetros daqui. Representantes da Secretaría Xeral de Igualdade, da Fundación Amigos de Galicia e o alcalde de Pontecesures, Juan Manuel Vidal Seaje, e varios compañeiros do goberno cesureño sumáronse a este recordo e acto de condena contra a violencia machista. Podes comprender, é moi mala noticia, pero está así o mundo. Ora, xúntese con isto, co do tren, é que temos 20.000 cousas xuntas. Demasiado, demasiado.
Eu porque teñas un problema non é a solución esa. A ver, todo o mundo pode ter problemas, e todo o mundo, uns terá os máis, outros terá os menos, pero non é a solución. Despois, alumnos e profesores do Instituto de Valga concentráronse no centro para condenar este asasinato e calquera forma de violencia sobre a muller. Mañá está prevista a celebración de numerosas concentracións convocadas por colectivos feministas de toda a comarca e de Galicia. Entre elas, celebraránse na Praza de Galicia de Vilagarcía, na Praza da Naiciña en Cambados e diante da Audiencia Provincial en Pontevedra ás 8:30 da tarde. O de Valga foi o primeiro crime machista rexistrado en Galicia neste 2019. O home asasinou a súa muller dun tiro de escopeta no peito. Despois suicidouse coa mesma arma. Foi un dos dous fillos do matrimonio que localizou os cadáveres na vivenda que compartían na casa familiar de Bronllo, en Sete Coros. Non había denuncias previas. 2 días despois das multitudinarias manifestacións polo 8 de marzo, Día Internacional da Muller, a violencia machista sacudía o Concello de Valga. O mediodía do domingo, Javier Bello, veciño de Sete Coros de 46 anos e natural da parroquia caldense de Carracedo, asasinaba dun tiro de escopeta de caza a súa muller, María José Aboi, de 43. Disparoulle no peito para despois suicidarse. O suceso producíase na vivenda que ambos compartían no lugar de Bronllo. Tampouco teníamos información de que hubiera algún problema de violencia de género, pero bueno, dada como ocurrió, pues posiblemente hubiese ya algo, pero ni en los servicios sociales del ayuntamiento ni en el centro de información a la mujer que tenemos, pues había noticias, pero en absoluto de que hubiera algo en la familia. O matrimonio tiña unha filla e un fillo de 18 e 23 anos. Precisamente foi o mozo que descubriu o crime. Quedaran para xantar na casa duns familiares e, sorprendido pola tardanza dos pais, achegouse ata a vivenda. O atopar a porta fechada, outros parentes axudaron a romper unha fiestra para entrar no domicilio. O día de onte, pois há un equipo de psicólogos que foi mandado por a Secretaría Xeral de Igualdade, estuveron acompañando a familia e hoxe pola mañán pois a concelleira de Igualdade, máis eu e a psicóloga do Concello, pois estuvemos ali ca familia e especialmente a psicóloga cos dous fillos. Os momentos máis difíciles van ser a partir de agora, non? Porque en principio os fillos aínda, polo que vemos, non asumen, aínda parece que non lle parece verdade isto, non? Os feitos están a ser investigados pola Garda Civil e os xulgados de Caldas. Esta veciña de Valga é a terceira vítima que deixa a violencia machista en España durante a fin de semana. O pasado venres, unha muller natural do municipio lucense de Sober era asasinada polo seu marido en Madrid. Tamén onte a violencia machista deixaba outra vítima desta volta en Estepona, en Málaga. Con elas xa son 12 as vítimas por esta lacra no que levamos de 2019. O Concello de Sanxenxo tamén quixo amosar o seu rexeitamento á violencia machista. Representantes da corporación e a conselleira de Infraestructuras, Etel Vázquez, participaron nun minuto de silencio ás portas da Casa do Concello. Pois acabamos de ter un minuto de silencio aquí en Sanxenxo, xunto co alcalde de Sanxenxo, o delegado da Xunta, para mostrar a nosa firme condena sobre os asesinatos de dúas mulleres, unha de Valga, María Jesús Aboi e outra tamén natural de Sober, Estrella Domínguez. Galicia seguirá unida contra a violencia de xénero. Nun primeiro momento o acto estaba convocado en recordo das víctimas do atentado terrorista do 11 de marzo en Madrid. Hoxe fixéronse 15 anos dende que o 11 de marzo do 2004 10 explosivos detonasen en 4 trens da rede de proximidade da capital. Os brutais atentados deixaron 193 víctimas mortais e máis de 2.000 feridos. Bueno, pois seguimos por Sanxenxo. Licítase a obra para a mellora da seguridade viaria da PO 308. O treito está situado entre o Miradoiro da Granxa e o acceso a Nanín. As obras comezarán a finais do verán. A Xunta está levando a cabo nos últimos anos o Plan de Seguridade Viaria de Galicia, dentro do cal se inclúen as melloras da PO 308. O plan céntrase nos puntos onde hai máis concentración de accidentes, como é o caso do intervalo entre Miradoiro da Granxa e o acceso a Nanín en Sanxenxo. É un proxecto que ten varios obxectivos principais, pero todas as actuacións que están deseñadas
desenvolvéronse en base a un estudio de accidentalidade dos accidentes concretos rexistrados neste treito da estrada. Unha vez analizadas as posibles causas, pensamos en actuacións que poidan reducir eses accidentes. Neste treito da estrada, a Xunta atopou 8 zonas declaradas de alto risco e nas cales se levarán a cabo as principais actuacións. Resumindo, son melloras de interseccións, o principal, destacar unha glorieta que vamos facer no acceso a Areas e outras pequenas melloras de cuñas, de deceleración ou aceleración para mellorar a visibilidade. Despois, tamén melloras en varias curvas, 3 curvas que hai aquí de radio xusto, que teñen rexistrado bastantes accidentes, e por último, melloras nas paradas de peóns e nas paradas de autobús, nos pasos de peóns e nas paradas de autobús. O presidente do CEDS, Francisco González, consideraba necesario que dende a Xunta se reunisen co Consorcio de Empresarios Turísticos de Sanxenxo para explicarlles as actuacións que se levarán a cabo. Y por lo tanto era una necesidad la reforma de la misma, visto la continuidad que viene de la PO 308, por eso le hemos pedido a la Consellería, no esperaba yo que viniera directamente la Consellera, pero sí le habíamos pedido a la Consellería pues que hiciera una explicación para que sobre todo los empresarios que están ubicados en la zona de obras tuvieran pues una información directa, inclusive cualquier duda como la acaba de surgir en un paso de peatones que se pueda colocar, ¿no? Y creo que es necesario, era una vía que lo estaba pidiendo. O proxecto conta cun orzamento de máis de 530.000 euros e as obras comezarán a finais do verán ou principios do outono. Novos robos a embarcacións no porto de Ribeira. Na última semana, un total de 7 barcos foron obxectivo dos ladróns. Dende a confraría ribeirense pide unha actuación urxente a Portos de Galicia para evitar que este tipo de sucesos sigan producíndose. Iso é unha pesadilla estes días. Xa non sabemos que vamos a facer, nin a que vamos a recurrir, ni moito menos. Así de contundente se mostraba o patrón maior José Antonio Pérez. Na última semana, ata 7 barcos sufriron a visita dos cacos, algún ata en 2 ocasións. Esta semana foron 7 barcos. O máis grave, por dicir algo máis grave, foi o Virgen Amada, que tanto lle foron roubar o miércoles, repuxo os cristales, repuxo todo por onde entraron a roubar, e o viernes, do viernes para o sábado, se lle foron a roubar outra vez. Volven a romper cristales e entraren para dentro, e bueno, sabemos como o problema que temos con este puerto, que cada día está peor, cada mes que pasa aquí está máis aberto cando que estaba antes, máis descoberto, e non temos solución, aquí non, isto cambia ese sistema ou teremos que dormir aquí nos barcos. Eu ainda falei aí pouco ca policía, esta me dixo que estuveron de noite por aquí, tanto en coche, dun xeito, máis de outro, controlando, pero bueno, non van a estar toda a noite aquí, a verdade, esta verdade se dita. Isto teremos que buscar unha solución rápida, como sea, porque agora xa roubaron aparatos, roubaron televisións dos barcos, artes de pesca de traballar, combustible, bueno, un pouquiño de todo, non? Dende a confraría culpan a Portos de Galicia desta situación, como ente responsable da seguridade no Peirao. Nada, Puertos non fai nada. Puertos é o que sempre digo mismo, que esta cousa das forzas públicas que teñen que estar a vigilar e mirar, e nada. Pasan os meses, pasan os días, seguimos ca mesma, e bueno, xa te digo, teremos que buscar os mariñeiros, dormir aquí nos barcos ou facer algo. Isto xa se vai sendo, como te diría eu, como digo, os mariñeiros transmíteme todos os días, isto xa é insostenible. Isto non sabemos como erradicalo. Isto aquí, estamos ao lado das embarcacións, coches por todos os lados, e aquí, xa te digo a verdade, isto é un sin vivir, non sabemos que facer. Mas aquí hai xente que sabemos que se dedica a iso, a roubar, que están identificados, a ver, iso sabémoslo todo o mundo, vémoslos aquí a diario, pero se nadie os pode botar fora daqui do puerto, non se pode erradicar. É certo que non toda a cousa deles. Hai bandas que están organizadas porque levan motores, xa te digo, para levar un motor novo dunha embarcación que estaba dentro de outra embarcación, e iso hai que estar ben organizado, que os motores pesan moitos kilos, non? E sabemos que isto xa se nos vai das mans, entran adentro dos barcos, levan a televisión, levan unha sonda, levan un plotter, cousas de moitos cartos, e para a semana aos 2 días se volven a entrar outra vez, e aquí non facemos nada. E a Xunta ven de asinar 2 convenios coa Federación Galega de Confrarías e a Federación Provincial da Coruña. Ambas as dúas entidades recibirán unha axuda de 93.000 euros
cada unha para financiar os gastos correntes derivados do seu funcionamento. Entre os custos que poderán asumir a través destes convenios que se asinan anualmente destacan a contratación de persoal, amortizacións, arrendamento ou reparacións, entre outros aspectos. Querase unha comisión de seguimento para o control do destino das axudas composta por 2 membros a designar por cada unha das partes. Por parte das federacións serán o presidente, o secretario e por parte da Xunta 2 membros da Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro da Consellería do Mar. Os convenios estarán en vigor ata o final de ano. Máis cousas, o Concello de Ribeira modifica o funcionamento dos semáforos en varias zonas da Avenida do Malecón a fin de darlle maior fluidez ao tráfico. Agora os semáforos, ao abrir para peóns, xa se poñen en ámbar e os coches, se ninguén está cruzando, poden avanzar, evitando tantas retencións. Coa finalidade de axilizar a circulación de vehículos pola Avenida do Malecón, o Concello decidiu introducir unha serie de cambios na regulación semafórica que redunde nunha maior fluidez do tráfico rodado desta arteria urbana, unha das principais vías de comunicación na cidade. Os cambios afectan a 3 dos 4 semáforos existentes nesta avenida, concretamente os situados a carón da actual estación de autobuses, o que está á altura da nova sede de Correos, e tamén o que está diante do coñecido como edificio da Caixa de Aforros. Agora os semáforos ao abrir para peóns xa se poñen en ámbar e os coches, se ninguén está cruzando, poden avanzar, evitando así tantas retencións. As primeiras xornadas con esta modificación están a evidenciar un bo resultado das medidas tomadas. O único semáforo que non se alterou e permanece como ata o de agora é o que está situado na confluencia do Malecón coa rúa peonil de Rosalía de Castro, ao ser un lugar cun tránsito de peóns moito máis elevado. A Marea Cidadá de Noia levará ao Parlamento Galego o impago dos bonos Concilia. A formación poñerá en coñecemento do seu grupo parlamentario este problema tras constatar o impago dos 2 últimos meses. Dende a Marea apuntan a que este pago, que se levaba facendo con certa regularidade cada 2 meses, comezou a retrasarse neste curso, chegando a tardar a administración ata un trimestre en realizar o ingreso. Para a formación, o bono Concilia é unha axuda fundamental para todas aquelas familias con escasos recursos, con fillos de 0 a 3 anos que residen en localidades que non contan cunha escola infantil pública, como é o caso de Noia. Alertan que teñen coñecemento de casos de familias nas que, de seguir retrasándose o pago dos importes concedidos, non poderán continuar adiantando o pago das escolas infantís, vendose na obriga de desmatricular os seus cativos. Unha razón máis que suficiente, segundo din, para reclamar unha solución ao problema. A Deputación de Pontevedra presenta o alumnado de Barro a acción artística do programa Mulleres en Acción Violencia Cero. O obxectivo do espectáculo é poñer o foco sobre a lacra da violencia machista. Os alumnos participaron na función mostrando a súa implicación nesta loita. Dende o ano 2015, a Deputación de Pontevedra está a levar a cabo o programa Mulleres en Acción Violencia Cero, co obxectivo de apoiar as creadoras e deseñadoras galegas e loitar contra a violencia de xénero. É por elo que a Deputación levou ao alumnado de Barro unha performance creada pola artista Teresa Búa. Digamos que eu traballo moito ca idea da falda e de transmitir a feminidade como valores positivos, que moitas veces se nos olvida. Entonces, bueno, pois me deron unhas premisas, pois tiña que ser colaborativa, iba a haber rapazada e pois fixen isto. Pero digamos que cheguei ao punto da roupa a través da arte. Fui un momento no que necesitaba poñer as vestimentas nas performances e era o máis significativo, e creía que a través da roupa podemos chegar a empatizar todas as persoas. No acto participaron os alumnos do IES de Barro poñéndose saias xunto cos artistas. O espectáculo espertou algunha risa nun primeiro momento, pero rematou sendo admirado por todas e todos os escolares. Pois a verdade é que me vou tremendamente satisfeita, porque eu que son así moito de improvisar, viña pensando que podía facer e esta mañá se me ocurriu facelos partícipe a eles, pero que atoparme despois que tamén a acción iba en ese sentido de facernos partícipe. Eu quero agradecer moitísimo a colaboración do cole, do instituto, das profes, dos profes do Concello e a participación do alumnado, porque foi extraordinaria. Ao final do espectáculo, os alumnos e alumnas do Colexio Amor Rival fixeron diferentes preguntas aos actores e, ademais, tamén puderon subir ao escenario aqueles que o desexaran e poñerse saias mostrando o seu compromiso con esta loita. Me sorprendió un montón, e iso que haxa, sabes, cativos que queiran poñerse a falda e que lles dé exactamente igual, estar no medio da xente, que tanta xente os este mirando e que non haxa ningún tipo de problema, porque iso xa é un síntoma bo.
E máis cousas, a Pobra acolle este mediodía o acto de presentación da obra gañadora da primeira edición do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro. Trátase da novela titulada Os Phantom, da autora viguesa, aínda que residente na actualidade en Madrid, Patricia Mallo. Un nutrido grupo de escolares, alumnos de sexto de primaria dos colexios Salustiano Reieiras e Pilar Maestú Sierra, colexio este último onde o propio Carlos Mosteiro impartiu clase, foron os convidados desta presentación da obra gañadora da primeira edición do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro. Os Phantom, de Patricia Mallo, foi por unanimidade para o xurado, a mellor obra das 39 presentadas ao concurso. É un tipo de historia que vos vai a enganchar moitísimo en o primeiro momento e que ademais é extremadamente divertida, porque aí a Patricia, así con esa cara de seria, que a veces ora non, pero é unha escritora extremadamente divertida e delo pasar realmente moi ben con estes Phantom, que é unha familia coa que vos ides encariñar rapidísimamente. A autora agradeceu ao Concello por ter convocado o certame, a que concorreu coa súa segunda novela, unha obra, segundo ela, onde se mestura humor, fantasía e, sobre todo, aventuras. Cando escribín esta novela, pensei en escribir unha familia de fantasmas, pero en realidade non trata de fantasmas. Os protagonistas é unha familia, como podería ser calquer familia galega, que quere ir de vacacións, que é o que todo o mundo quere cando chega o verán. É unha novela que ten moito humor, moita fantasía e moitas aventuras. Eu creo que son temas cos que se pode sentir pois identificada a calquer persona, porque o mundo sempre é un lugar mellor se temos humor. A idea do premio partiu do propio Concello da Pobra, da Asociación Cultural Barbantia e da Editorial Galaxia, co obxectivo de honrar e homenaxear a figura de Carlos Mosteiro, autor finado en xullo de 2017. Como escritores ou escritoras, o que queren é que as leades, os leamos, e a súa obra perdure no tempo. Carlos Mosteiro, o premio Carlos Mosteiro, pretende que todo o mundo coñeza a súa figura e como ides a ler o libro de Patricia, tamén teñades o interese de ler os libros de Carlos Mosteiro. Por eso se fan este tipo de actos e este tipo de homenaxes a personaxes que o merecen por o seu talento, por a súa, neste caso, incluso pois por a súa bonomía, porque era moi querido na Pobra e supoño que moitos o coñeceríades. E, polo tanto, eu creo que é unha boa actividade por parte dun concello para un escritor ou escritora, non vos parece? Ademais da súa publicación na colección Árbore de Galaxia, o galardón estaba dotado cun premio metálico de 1.500 euros. O segredo mellor gardado do Entroido do Salnés desvelouse onte en Vilanova de Arousa. O aínda presidente do goberno, Pedro Sánchez, foi escollido para a identidade do Momo. A carroza principal converteuse nun avión Falcon no que xunto a outras personaxes da actualidade viaxaba o dictador Francisco Franco. Coa súa queima, centos de persoas dixeron adeus ao Entroido en Vilanova. Con moita festa despediu Vilanova o Entroido deste 2019. Fixo, como sempre, coa queima do Momo. A súa identidade é un dos segredos mellor gardados da comarca e onte puidemos verlle a cara. O escollido foi o aínda presidente do goberno, Pedro Sánchez, ao lombo do seu avión Falcon, acompañado de persoeiros da política actual e do dictador Francisco Franco. Co actor Luis Zaera como mestre de cerimonias, o desfile percorreu toda a vila e que Vilanova arriscou e acertou cando decidiu manter o evento a pesares da ameaza de chuvia. Impresionado, eu nada, levo toda a vida na Illa de Arousa, a única relación con Vilanova era coller a motora e nunca vin o Momo. É a primeira vez e encantado. Non sei se foi Santa Clara ou quen foi, pero a verdade é que é perfecto e veuse toda a comarca porque suspenderon os outros, nós fomos máis arriesgados e toda a comarca, eu creo que parte da provincia está aquí, miles de personas e bueno, eu creo que batimos o récord, hai que miralo despois, pero creo que a vez que máis xente hubo, é un espectáculo impresionante. De feito, as cifras deste Entroido 2019 son de récord para Vilanova, tanto de comparsas participantes como de público asistente. Unha cita multitudinaria marcada pola festa, o bo ambiente e a imaginación. Un ano máis e con un éxito extraordinario, batendo récords, máis de 2.000 persoas, máis de 50 comparsas inscritas, máis as que chegaron por fora,
totalmente desbordados con un éxito extraordinario. Pois de maravilla, como todos os anos. Sempre vimos a Vilanova porque a verdad hai un ambiente maravilloso e nos disfrutamos moito co carnaval. É importante do carnaval, transmitir alegría e pasalo ben nós, Despois de despedir entre as lapas ao momo deste ano, a festa estendeuse ata ben entrada a noite, confirmando o Concello de Vilanova como un dos reis do Entroido do Salnés. En a illa de Arousa, o Entroido despediuse xa o sábado por todo alto. O desfile encheu de cores as rúas do Concello, rexistrando un importante éxito de público e de participación. Na comitiva houbo espazo para moita imaginación e humor ácido, recollido nos disfraces escollidos polos veciños para a ocasión. Aínda que nun principio se temera que o tempo non acompañara, finalmente a chuvia respectou a ocasión e o Entroido insular puido despedirse sen sobresaltos. E os concellos do Barbanza tamén despediron esta pasada fin de semana o Entroido despois de ter que suspender boa parte das actividades o pasado martes por mor da chuvia. Foi o caso de Rianxo, Boiro ou Noia, onde se celebraron os tradicionais concursos de disfraces e carrozas. O desfile de Entroido Nollés, coñecido como Rally París-Dakar, foi un dos máis multitudinarios. Este ano chegabas a edición número 35, razón máis que suficiente para celebralo. No desfile participaron numerosas persoas, atraídos polos 8.000 euros en premios que o Concello repartiu entre todas as categorías a concurso. Un dos máis cuantiosos, o de grupos, recaeu no Paseo Real por Noia, que se fixo con 2.000 euros. En segunda posición nesta categoría, País Tropical. En terceiro lugar, Día de Mortos en México. Na outra das categorías máis importantes, a de comparsas, o máximo galardón foi para Fantasía de Primavera, seguida de Enclave de Misol e Bodorrio en Hawái. Na categoría de parellas, o primeiro premio foi para os vikingos da reciclaxe, e en individuais o premio levou no Invasor Indegradable. O xurado decidiu ademais este ano conceder o premio especial Simpatía a Fariña, un grupo que desfilaba acompañado dunha planeadora, imitando a popular serie emitida este ano por Antena 3. Boiro viviu este sábado unha xornada máxica ao celebrar tamén o seu tradicional concurso de disfraces e carrozas, que foi aprazado o martes pasado a consecuencia da chuvia. O desfile partiu da Praza do Concello para percorrer posteriormente varias rúas do centro. Durante todo o percorrido foron moitas tamén as persoas que puideron gozar da creatividade e a diversión das distintas comparsas e grupos que se presentaron a concurso, nos que se repartiron uns 3.000 euros en premios. Portodosón acollerá este vindeiro domingo 17 de marzo o Portosín Trail, a terceira das probas incluídas no circuito de carreiras Arousa Revolutrio entre series. As inscripcións xa se poden realizar a través de www.arousa.com. A localidade sonense de Portosín acollerá este próximo domingo 17 de marzo o Portosín Trail, a terceira das probas incluídas no circuito Arousa Revolutrio entre series, que organiza a Asociación Arousaneo. A proba, novidade no circuito, constará duns 14 km e medio de percorrido, segundo os entendidos neste deporte a máis dura do circuito, que incluirá ademais carreira a pé de praia. É a proba máis dura das 5 que compoñen o circuito, se atendemos ao perfil técnico, quizáis cada un valora o seu, pero unha das máis bonitas. A posibilidade de correr pola praia, tanto a da Gafa como a da Ornanda, a posibilidade de chegar casi ao cumio do Monte Iroite, casi, chegamos, non facemos cumio, pero estamos aí, descubrir fragas, sendas e camiños todas na zona de Camboño, Miñortos, a Silva, e todo eso son realmente paisaxes escondidos moi espectaculares, que a súa vez van a ter o seu punto de dureza, que é o que reclaman os corredores. Dende o Concello sonense destacaron a importancia da proba. A Concellería de Deportes e o Concello de Portosón sempre promocionando o deporte ano a ano, e nestas fechas de entre o Entroido e a Semana Santa temos unha proba deportiva das máis importantes que se poden celebrar aquí. A parte da Sinsón, creo que o Trail Series, o Portosín Trail, é a segunda proba máis importante falando de atletismo, na cal nos vamos a volcar cos maiores esforzos. As inscricións poderán formalizarse a través da web www.arousa.com ata o próximo mércores 13 de marzo. As próximas citas do circuito Arousa Revolution Trail Series 2019 terán lugar o 7 de abril co Portus Apóstoli Trail en Noia e posteriormente o Barbanza 42K Trail en Ribeira, proba que pechará esta edición.
A Asociación de Mulleres Rurais As Saíñas de Castrelo en Cambados versiona un éxito de Miriam en linguaxe de signos. A grabación presentouse onte á noite na Gala da Muller da Vila do Albariño. Coa iniciativa, o colectivo reivindica o empoderamento feminino e a integración das persoas con diversidade funcional. O esforzo non foi pouco porque tiveron que aprender a expresarse coas mans, todo sexa por unha boa causa. Con estas imaxes aproveitamos para facer unha pausa. En canto dean as 10, aquí estamos de volta en Canal Rías Baixas coas noticias da cidade de Pontevedra. Cuántos sueños se han perdido en esta celda que ya nunca volverán. Esta vez voy a decir puedo sin que las fuerzas me fallen. Yo no escogí seguir este camino.